Grupo Noia de Automoción patrocina este programa. Saudos de novo, estamos xa de volta en tempo de entrevista. Anunciaba yo o remate das novas. Hoxe recibimos neste Preguntoiro a concelleira de Persoal, Amelia González. Boa noite, benvida. Hola, boa noite, grazas. Intensa xornada que viviu vostede onte, non? Bueno, quedan os flecos na memoria porque hoxe, gracias a Deus, a vida foi absolutamente normal no Concello de Santiago, como se intentou que fose onte tamén, por suposto. Bueno, onte había ese peche dos funcionarios, esas protestas. Vou a pedir primeiro que me relate vostede como foron os feitos, a súa versión do que aconteceu dende primeira hora da mañán prácticamente, e logo xa lle preguntarei polo que din os sindicatos. Ben. Segundo vostede, como foi a xornada? Pois a xornada, segundo que eu mesma vivín, que foi que cando cheguei ao Concello, minutos antes das 8:30 e 9 da mañán, vin que había xente que quería pasar, que demandaba, mira que non nos deixan pasar. Eu quedeime sorprendida e preguntei o que pasaba. O que me dixeron foi que se estaba intentando controlar a entrada de toda a xente que había. Podo calcular, non sei, entre dentro e fora, unhas 50 persoas máis ou menos, máis ou menos así calcular, 50 persoas que querían achegarse a casa do Concello. Segundo me dixeron cando entrei os representantes sindicais, era que que querían entrar, que querían facer unha reunión nas dependencias que os sindicatos teñen na casa do Concello, e que como se di que noutras partes está habendo encerros ou peches de persoal e tal, pero que eles o que querían era facer unha xuntanza, e que, digo, pois unha xuntanza, pero toda esta xente, digo, os sindicatos do Concello teñen evidentemente o seu local sindical e poden acceder a él cando desexen. Eu tamén lles comentei, bastantísima xente aquí dentro, sin estar, digamos que avisados. Isto é un descontrol do que é a actividade normal do Concello. E o que se fixo foi poñer un límite, un control de acceso a toda esa xente. Se dixo que toda esa xente aí arriba que non se podería pasar. E logo, eu, seguín traballando como eu, entraba e saía, e houve un momento que me dixeron, e máis, eu vin que comparecían entre os medios de comunicación, vin que sacaban unha pancarta e tal, e os medios reclamaronme, ou me reclamaron para comparecer entre os medios de comunicación. Entón, eu daba por contado que eles tiñan ofrecida unha rolda de prensa antes que a min, porque, máis, dende a xenda municipal recóllese tamén a convocatoria dos sindicatos. E eu entrei na sala de prensa pensando que eles estiveran antes que a min. Me dixeron, non, se non compareceron. Digo, como que non compareceron? Non, porque, non, claro, se me din que querían todos ou ningún, e que escolleron que ningún, pois tamén a sala de prensa ten un aforo limitado, non imos non se pode deixar pasar a 50 persoas aí dentro porque non hai sitio material para eles. Entón fixeron as declaraciones fora, e xa aí foi cando despregaron unha pancarta, e eu pensaba, eu dixen tamén na rolda de prensa, vamos a ver, se me din primeiro que veñen a unha reunión no local sindical, como é que aos 10 minutos me saca unha pancarta, pitos e tal. Tamén o dixen na rolda de prensa. Eu, cando vou a unha reunión, a xuntanza do que sexa, aínda que sexa, nin por se acaso o que sexa, eu levo no bolso unha pancarta, nin pitos, nin cousa que se lle pareza. Entón, eso estaba pensado para facer o peche, para provocar a chamada dos medios de comunicación na actitude que tiveron, porque xa traían eles mesmos a pancarta. Eso estaba perfectamente pensado pola súa parte. Pero eu, comentándoche o que
se fixo desde o Concello foi, desde o primeiro momento, cando eles nos avisaron de que había unha rolda de prensa dos representantes sindicais do Concello, a convocatoria se incluíu na axenda que facilita o Concello os medios de comunicación, que nos critican de que hai que cortamos a súa liberdade. A demostración é que está na propia axenda do Concello de Santiago a inclusión. Sí. E está aquí, a xenda de onte. A rolda de prensa aparecía efectivamente nesa axenda municipal, pero eles din que se atoparon a porta pechada, a porta da sala de prensa. A porta pechada non estaba, e eles mesmos o saben, e vos o sabedes porque estivechedes ali. A porta pechada a pecharon eles mesmos cando dixeron que ou comparecían cunha serie de xente ou que non comparecían. Eu digo, a Casa do Concello, rolda de prensa dos sindicatos con representación no Concello. O que pasa é que vostede fala tamén do aforo, non? Da capacidade que ten a sala de prensa. É certo que é unha sala pequena, pero tamén é certo que ali ten habido roldas de prensa bastante multitudinarias, non? Con moitos medios de comunicación, pero estábamos sobre con moitas aviso. Estábamos sobre aviso e se sabía, se sabe, cando entra ou vai vir unha xente ou outra. Nesta non tiñemos ningún aviso de que se iba a realizar esa convocatoria de rolda de prensa, se din eles con outra xente ou con outra asistencia. Ao Concello, aos responsables de seguridade do Concello, ninguén lles avisou deso. Primeiro, se ti queres facer algo, terás que avisar do que vas facer. Se te vas reunir con outra xente e sabes que son 50, avisas de, mira, vou vir con 50 persoas para que se tomen as medidas que se consideren oportunas, pero aquí ninguén avisou claro, como van a avisar de que se van concentrar, se van pechar no Concello, de eso non se avisa, pero que non se pode consentir. Os responsables de seguridade do Concello, vendo o que se aveciñaba, tomaron as medidas oportunas. Eu penso que cae dentro da lógica. Falan os sindicatos, pois, iso, de que se coartou a liberdade sindical. De feito, presentaron denuncia por este asunto. Non sei vostede como pensa que vai rematar a denuncia. Non sei en que termos está presentada esa denuncia, non sei se a denuncia, se non hai. Nós non temos de momento constancia sobre este feito. E se hai, pois a Xusticia ou quen sexa tomará a determinación que considere máis oportuna. Ora, coartar a liberdade, a proba está na propia previsión informativa do Concello. Eles quixeron a sala de prensa, reservouse a sala de prensa para eles, pero para os representantes sindicais do Concello. Repito, se eles avisan, eles ou calquera que hai unha xuntanza no Concello, sábese quen vai vir, cantas persoas van ser, e se teñen as medidas oportunas. Ao Concello, a veces, achéganse grupos de xente. Estou pensando, pois imagínate, 40 rapaces dun colexio. Sabemos que van vir 40 rapaces dun colexio, 40 persoas, un grupo de 40 persoas, e hai unhas medidas de seguridade e de acceso pois que se toman para que non haxa ningún desperfecto no Concello, para que a vida laboral que se desenvolve no Concello non teña ningunha alteración, pero que de repente te chegue, mira, non, eso hai que telo previsto. E repito, para os representantes sindicais, eles o teñen ali perfectamente e o saben. Teñen os seus locais, entran, suben, baixan cando queren e fan as súas reunións cando queren. Houbo o peche que rematou, sen maiores incidencias, non? En torno ás 9 da noite de onte. Como tiña que ser. Sen ningún problema. Sin ningún problema. Non é esta a primeira, o primeiro desencontro que ten este goberno local cos funcionarios. Parece que as relacións non son precisamente boas, non? Bueno, eu non o diría así. As relacións, eu penso que son as normais entre traballadores e goberno. Eu falo con todos os sindicatos, o dicen desde o primeiro día, as portas da Concellería de Persoal están sempre abertas, o teléfono teñen eles aberto sempre, poden chamar, xuntarse comigo, falamos en calquera momento. Non hai, eu non falo con isto, non, por suposto que non. As relacións, eles saberán o que están no seu papel, eso é indiscutible. Sabemos cal é o papel dos representantes sindicais, pero tamén hai que saber cal é o papel do goberno local. Aquí estamos para velar polos intereses de todos os traballadores do Concello, por supuestísimo, pero tamén para respectar as normas que marcan as diferentes leis e os regulamentos que nos ven desde outras instancias e que temos que respectar e cumplir tamén na administración local.
Non sei se refire con iso o tema da paga extra de Nadal, que por aí se falaba, bueno, en algúns concellos tamén se apuntaba a posibilidade de que foran compensados, non, os funcionarios pola perda desa paga extra. En Santiago veo imposible, supoño, non? Vamos a ver, a min falarse se fala moito, pero logo os feitos son os que son. É unha pena que non teña aquí o acordo que se tomou, por exemplo, no Concello de Vigo, no que parece que se di que sí, que se tomarán outras medidas, e ao final, na última frase que se escribe nese acordo plenario, é algo así como sempre de acordo co que marque ou co que estipule a lei. E a lei está aquí. E a lei o di ben claro. Entón, Pero quen fai a lei tamén fai a trampa, non? Iso se di. non Sempre sei, quedan por Dios. vericuetos legais para, non digo fora da legalidade, pero digo que sempre quedan vericuetos por aí para poder compensar, se hai vontade realmente, non? Non é que se haxa vontade, é se hai posibilidade de facelo. Repito, a lei marca o que hai que facer. E non nos di, mira, tens aquí esta porta aberta. O mellor alguén encontra unha porta e unha solución, pero o que temos que ter en conta é que estamos, como digo, para cumprir a legalidade. E a legalidade está aquí marcada. E a legalidade di que a paga extraordinaria do mes de decembro do ano 2012 non vai ser percibida polos funcionarios. Entón, o que pense que isto se fai por capricho, por fastidiar, que parece que chega un momento que parece que están botando a culpa ao goberno, que están... Mire, queremos os gobernos nacional, o goberno autonómico, o goberno local, queremos fastidiar os funcionarios e cortar... Por favor. O que hai que ter en conta é a realidade económica na que estamos. E eu estou segura que ninguén quere fastidiar a ninguén, ni moitísimo menos. O contrario, porque ao final e ao principio, os funcionarios son os traballadores polos que se move a administración, a local, a autonómica, a do Estado, son eles os que traballan, son eles polos que se move esta maquinaria, non? As maquinarias da administración. Non, evidentemente, ninguén está por fastidiar a ninguén. Pero, repito, a situación económica é a que é. E se non hai recaudación, se non hai uns ingresos, non se pode gastar. E o gasto en persoal é moi grande. Os funcionarios queren cobrar, como quere cobrar todo o mundo que traballa, ao final de mes. E a maquinaria dos gobernos a moven os ingresos. Os ingresos estamos como estamos, todo o mundo o sabe. Entón, bueno, pues aquí se hai que abrocharse o cinturón en calquera empresa, tamén na administración local. Repito, non é plato de gusto, non é plato de gusto para ninguén, non foi plato de gusto para o señor presidente do goberno dicir temos que tomar estas medidas, é que non é prato de gusto para ninguén. E de cara, pensando xa en Compostela estritamente, sí, sabemos que o goberno está a traballar nos próximos orzamentos, ten dito o alcalde que é unha prioridade, non, para sí, él sacar os orzamentos en prazo. No capítulo que a vostede lle toca, que tamén o de persoal, sí, terán que apretarse máis o cinto aínda os funcionarios ou como vai quedar a cousa? Vamos a ver, estamos marcados por un plan de axuste aprobado ao comenzo deste ano. Contra o que protestaron tamén é moito, non, os funcionarios? Sí, pero eu repito, os ingresos son os que temos e os gastos son moitos os que ten o Concello de Santiago, que non somente é evidentemente pagar o persoal municipal, sino tamén satisfacer as necesidades dos veciños nos distintos departamentos dos que é responsable o Concello, non? Entón, desde esa premisa, penso que fixemos no axuste que ata o de agora tivemos que facer o menor dano posible. E que se respectaron ata de agora todos os postos de traballo que hai no Concello de Santiago. Aquí non se despideu a ninguén. Hai concellos que fixeron expedientes de regulación de emprego. Aquí habería que preguntarlle aos representantes sindicais se algún dos seus compañeiros foi despedido por causas de non poder pagar as nóminas. Non, de momento están todos os traballadores do Concello de Santiago. Os funcionarios, os interinos, os laborais, están todos. Sería moi fácil decir, bueno, facemos un ERE, prescindimos de
Pero, repito, eles son os que moven a maquinaria do Concello, eles son os que traballan para que o Concello funcione. Entón, se me preguntan a mí, evidentemente, eu non podo dicir que poda prescindir de ninguén, non vou dicir que poda prescindir de ningún dos traballadores, pero tamén quero pagarlles as nóminas, a todos eles. Entón, recortes para o ano que ven, estamos precisamente agora empezando a perfilar o que son os orzamentos, aínda non temos, eu non teño as cifras coas que vamos poder, vou dicir, entre cabiñas, xogar, coas que vamos poder contar, pero, bueno, eu intentarei, como fixemos no orzamento do ano 2012, facer o menos dano posible. Evidentemente, temos que respectar a lei, o que nos marquen desde o goberno, temos que respectar os compromisos os que nos dá o que temos co plan de axuste, e, bueno, eu espero non ter que recortar máis do que, bueno, pues, xa se fixo, pero, repito, supoño que todos eles quererán cobrar a nómina ao final de mes, e temos tamén, como digo, responsabilidade, que dar conta aos cidadáns das cousas que se fan desde o Concello, e iso necesitase... A marxe do que é estritamente a nómina... E pagar o que se debe, e pagar todas as débedas que temos, que son moitísimas, que o Concello ten moito que pagar. Dicía que a marxe do que é a nómina estritamente hai outros complementos nos que si se pode actuar, xa se ten feito, non? Non sei, aí se pretende manter todo como está ou hai algún capítulo no que sí que se poida tocar algo? Pois depende do que contemos, evidentemente, se nos din, mira, para capítulo 1 tedes isto, pois hai que axustar o que haxa que axustar, repasaremos o plan de axuste a ver si o que nos compromete para o ano que ven, e que de momento non podo decir nada. E cando teña vostede as cifras, cando sepa un pouco que pode manexar, haberá reunións cos sindicatos antes de trasladalo ao papel? Por suposto, xa soubo. Ti falabas antes do diálogo e tal, o diálogo é, pola miña parte, permanente cos sindicatos, pero que non cheguemos a acordos non quere dicir que non esteamos abertos a negociación e diálogo. Estamos negociando. Que non se chegue a acordo nas mesas de negociación non quere dicir que non se negocie. Claro, non se negocia ao seu gusto. Vale? Non se negocia, ou según poden dicir, non negocia, non, que non cheguemos a un acordo, que non cheguemos a pactar o que ti suxires, non quere dicir que non esteamos negociando. E eles ben saben a cantidade de propostas que saíron desta Concellería para chegar aos mínimos recortes que chegamos no orzamento do 2012. É dicir, que lle esperan a vostede meses duros, non? De aquí a que se presenten os orzamentos. Digo por eso, de ter que negociar. É que hai que negociar moitas cousas. Estamos, date de conta que o convenio expira o 31 de decembro, que hai que empezar a negocialo tamén, o sea que temos, é que o convenio está tamén agora condicionado ao que obriga a lei. Entón, pois moitas cosas do convenio non se negociarán da forma que se negociaron no convenio pasado, o sea, novo convenio, os orzamentos... Novo convenio, novo escenario, non? Supoño que estará condicionado. Justamente, aí está, condicionado por eso, ao que di a lei, ao condicionado o escenario que temos neste momento. Xa houve algunha xuntanza en relación ao novo convenio? Algunha xuntanza previa, un pouco de... Non, aínda non, porque o que se está a facer é, digo, lo meu, subrayando o convenio, mira, isto non pode ser, isto sí, isto non. O sea, hai que retomalo desde o principio. Por agora dixo máis cousas que non podían ser que sí. É que hai moitas cousas que non poden ser. Por exemplo? Que non pode ser do xeito que son, vale? Digamos, as discrepancias que tivemos nas negociacións das axudas ou dos complementos ou de... que non pode ser. De xubilación, por exemplo, fala. Por exemplo, ou das axudas... Non, é que foi o único que se tocou. Aínda que había propostas para facer outros recortes. Mira, pois ao final, chegando aos extremos de... podemos chegar a isto. Hai que recortar tanto en que? Eu facía antes, cando facíamos as un
un pouquiño en cada concepto. É dicir, bueno, hai que recortar, hai que chegar a esta cantidad de recorte. Como facemos? Tocando un pouquiño de cada, eliminando algunha, tal, e ao final quedamos pois tocando o tema das xubilacións. E os demás complementos quedaron ao 100%. E seguirán ao 100%, Non é a sei. pregunta. Aí está, é que non sei. Eso hai que miralo. Hai que negocialo. E todo, evidentemente, tamén dependerá do montante total co que teñamos no capítulo 1, claro, do que podamos dispoñer, do que nos deixe dispoñer. Bueno, pois iso está ainda por ver, non? Non a vexo vostede moi optimista, teño que dicirlo. Non a vexo moi convencida de que poidan ir as cousas, bueno, pois moi ben. Non, vamos a ver, non é que non estea convencida. Irán ben porque ao final estou segura de que sairán, pero que non irán tan espléndidamente como foron negociados no anterior convenio colectivo, no anterior acordo regulador. E tamén o ti o decías, é que o panorama é completamente distinto. E que os cartos cos que contan as administracións, neste caso a administración local, é completamente distinto ao que había anos atrás. Entón xa nos gustaría, nos, evidentemente, como todo o mundo, ter o máximo pero os cartos non entran polas fiestas do Concello, así como se foran, non. O gallá, pola dos Concello, pola da casa, non? Tamén estaría Se ben. non entran na casa, ao final, o Concello é a casa grande, a casa grande, e ao final a súa administración ten que ser tamén como unha casa, como a túa ou como a miña. Se non teño o que entre, non podo gastar. Se non teño o que ten que entrar, non pode gastar. Pois exactamente igual. Hai que administrar. E o que estamos intentando é administrar o mellor posible. Que ao final tamén, o meu podo administralo eu, pero ao final o que estamos administrando aquí é o diñeiro dos cidadáns. Bueno, pois que consiga éxito niso de Moitas administrar gracias. os cartos de todos, que Moitas pola gracias. conta que nos ten a nos tamén. Remátase o noso tempo, non nos dá tempo para falar dos cartos dos demais, dos cartos do Estado, que era outro dos asuntos que tiñamos, pero bueno, como xa sei o que me vai dicir, que nos tempos que corren boe, pois... En tempos, ou nos tempos que corren, bastante boe co que se presupostou, se orzamentou para Santiago de Compostela. Podería ser moitísimo peor. Hai cifras importantes, xa o dixo o alcalde estes días atrás, estamos moi satisfeitos, evidentemente gustaríanos máis, pero de que o consorcio acadara a cifra que acadou, se o comparamos evidentemente con outros consorcios que non se levan nin a mitad do que levou o de Santiago de Compostela. E logo, pois outras partidas orzamentarias que permiten sacar adiante, empezar a marcha de proxectos que tivemos, sabes tamén, o saben os televidentes, levaban parados, aí, mortos, dormidos, anos e anos e anos. E agora, polo menos, xa empezan a... Fai vostede a comparativa do Consorcio de Santiago co de outros consorcios, supoño, bueno, pues, iso de Cuenca que se viña comentando nestes días que leva menos cartos que o noso, tamén outros, os da oposición, fan a comparativa entre Santiago e outras cidades galegas e din que para Vigo, pois que non debe haber crise, que bastante máis que nos leva. Vamos a ver, unha última puntualización. Se fala do que se vai orzamentar para gastar, verdad? E se fala do que se debe. Se fala de que Santiago, nos orzamentos do Estado, debe 280 millóns de euros do aeroporto que ainda están sen pagar. Podemos poñer tamén nas cifras que se adican a Santiago e os números salen redondos, Pero iso xa está feito. O que queremos é cousa nova, non? Non, cousa nova que hai que pagalo. Sí, pero digo, unha vez que o temos xa, pois non imos pedilo, teremos que pedir proxectos novos para a cidade. Proxectos novos para a cidade, pero canto se gastou estes anos anteriores tamén, ou se dixo que se gastaba e que aínda non se pagou, como digo, por exemplo, en instalacións tan importantes como o aeroporto. Entón, bueno, ímolo deixar aí porque non nos dá o tempo para máis e isto dos orzamentos é moi complexo. Moi Daríanos complexo. para outros 20 minutos de conversa que non temos. Moitísimas grazas, gracias concelleira. a ti, moitas gracias. Pois ata aquí chegou o noso tempo. Sigan vostedes informados a través da Radio Obradoiro, da páxina web del Correo Gallego de Galicia, hoxe tamén do xornal El Correo Gallego. Volvemos mañá, xa saben, a partir das 8:15 da tarde. Grazas por estaren aí.
Grupo Noya de Automoción ha patrocinado este programa.